Viva en potencia e aventuras novas. Ante isto pode sentir alegría, ilusión, unha chea de sentimentos mesturados a unha que no fondo me fan ter moriña polo que deixo atrás, que non é pouco. Pasámonos a vida agardando que algo pase, e o único que pasa é a vida. De pequenos sentímonos maiores cando nosa nai nos deixa cruzar a rúa sós, ou cando podemos ver a tele ata máis tarde do normal. Iso gústanos, mas a medida que pasa o tempo e se converte en algo cotián, desexaríamos ter un pouco máis de atención. O cambio que tanto ansiámonos volveuse todo monotonía. Nun abrir e pechar de ollos, cambiamos a plastilina, o de poder pasar mañás e tarde xogando por uns apuntes de ilustración, pasando pola poesía de Becker ata o idealismo de Kant. Deixamos atrás as clases de manualidades, onde facíamos nosos disfraces de carnavais, por interminables clases de 50 minutos e exámenes casi todos os días. Aparcamos as tardes en abrir mochilas por centos de minutos sentados nun escritorio con apuntes e un rotulador. Coñecemos a palabra esforzo. Quen de vos non desexaría retornar a aquel momento das nosas vidas no que todo ano era verán? Sí, mesmo mollar os pés nas botas en pleno xaneiro semellaban choupados na auga de Valadés. Ou espertar antes só con ilusión o interese de aproveitar o día ata que o ceo tornase negro. Negro. Así é como nos queren facer ver o noso futuro. Negro. Como pasado que pasaron os nosos avós e pais para sair adiante. E inda que negro, a nosa esperanza de chegar a ser alguén na vida é branca. Nunca deixedes que ningún nos quite un sorriso, unha ilusión, porque nestes tempos é un tesouro, do que non nos debemos separar. Recordar de nos momentos de baixeza que a única loita que se perde é a que se abandona. E tamén que non hai maior rebeldía contra os soños que facelos realidad. Non nos apoiamos nos mesmos, ninguén o fará por nós. E mentras que antes tiveron que sufrilo con menos medios, hoxe en día temolos todos para darnos de nós. Nunca pensei que fose tan difícil decir adeus. Adeus. 5 letras que magoan na alma. Un xeito de despedir todo que durante 6 anos foi o centro da miña vida. 9.326 horas de esforzo, mesmo de debilidade nos momentos nos que non nos salía recta, perpendicular ao plano fin que pasa o terreno. Ou mesmo as integrales. Creo que os alumnos de matemáticas me entenderán. Eu teño matemáticas antes de... A meta parecía inalcanzable, pero xa chegou o noso 24 de maio de 2013. E aquí estamos, moitos ou todos grazas ás manchas de tinta, as 1001 veces que se nos repetiu a páxina na que estábamos. Cada fotocopia que se nos impartiu 2 veces porque perdíamos a primeira, ou esas gominadas repartidas no medio do exame. Non me esquezo de vos, os que por meter a fala non deixaxedes en ningún índice de darnos apoio. Un sopro de alento cando estivamos a punto de tirar toda a borda. Vos, os que nos sacaxedes un sorriso que os suspenso e os que nos ensinaxedes que a vida está para vivir. Tratas por facernos ver que estudar filoloxía hispánica, matemáticas, biología, entre outras, non implica só ensinar contidos teóricos, senón tamén ensinar da vida. E por outra banda, quero dizer aquel prazo de comida quente que ensinamos na mesa ao chegar tarde nun exame a sexta, ao ese espumón de laranxa e primilleiros de apuntes. Por último, dirixo unha vez máis a miña promoción de segundo de bacharelado. Desexo vos sorte, ofrezo vos ánimo e brindo porque o día de mañá esteamos cada un de nós facendo realidade os nosos sonhos. Tan só pido que pechedes os ollos, deixedes a mente voar e recordedes aquel día no que se cruzaron os meus caminos, na redesesta graduación nun baúl do recordo. Dic que cando se pecha unha porta sempre se abre unha ventá, pero esta, a nosa porta do Viés Ponticeso, que nunca sabe se abre para dentro ou para fora,